Representantes de Ámbar, Amicos, Cáritas, Cruz Vermella, Faibén, Renacer e Acreva asinaron esta mañá os protocolos de colaboración co Concello de Ribeira para seguir a promover proxectos de carácter social centrados no apoio á diversidade, saúde mental, prevención das drogodependencias e atención a familias vulnerables e infancia. Destaca este ano non só a incorporación de novas entidades, senón tamén o incremento na dotación anual, co obxectivo de dar cobertura ao maior número de necesidades. Dende o Concello de Ribeira, este ano incrementamos as achegas que lle facemos ás entidades sociais, achegamos a máis entidades os recursos para que poidan seguir facendo a súa prestación de servizos sociais, pero tamén achegamos maior cantidade de recursos subindo esa contía en 400 euros anuais a cada unha delas. A intención do Goberno local é seguir incrementando a dotación orzamentaria en vindeiros anos, co propósito de mellorar os servizos sociais e contribuir ao benestar da veciñanza. El año que viene, con unos orzamentos ya en los primeros meses de año, pues firmaremos estos convenios en el primer trimestre. Como dijo el señor alcalde, intentaremos seguir en esta línea, ir aumentando